Vale, veña, porque está esperando o público. Recortamos. Veña, vamos. Vamos a decir a Xorxo que... ¿Andas a entrar? Sí.
chagua. Sí, Ah, claro, vale, sé que no sé perfecto. dónde botella miña. Grazas. Podemos entrar, entra público. Xa. A ver, entra público. Pode pasar, xa. Damos 5 minutillos, lo que sea. Cando quieras. Una pequeña presentación, ¿hay algún problema? Vamos a la presentación y ya para los cruces. Ya que ahora vamos a más, para las cruces y para las miradas. O botella está debaixo da tela. A tua botella está debaixo da tela. Ah, Queres que che eche? no, pillo esto. Acordei-me ahora. Víchela por aí.
Moi boas, benvidos á Mostra de Teatro de Laraño. Moitas gracias por estar aquí, sobre todo tendo en conta o día que fai. Hoxe temos a sorte de que recunca na mostra unha xente que fomos moi afortunados de coñecer no pasado. Convidamos por primeira vez o grupo de teatro Terra de Outes e descubrimos a un gran grupo e, sobre todo, a unhas mellores personas. Son unha xente que aquí estamos encantados, tiveron a amabilidade de invitarnos a súa mostra, tratáronos maravillosamente ben, e entón estas cousas penso que hai que agradecer sempre e por eso estamos contentísimos de que volvan aquí outra vez. Así que un aplauso para eles. Para isto, encontrar xente con que compartir o amor ao arte, como facemos nós. Nada, vou vos pedir o de sempre, que por favor aparecen os teléfonos móviles. Hoxe, ao final, non hai que votar, porque temos un problema coas entradas, e esperamos que vos guste.
E nada máis, a que ver que será a próxima. O Grupo de Teatro Terra de Outes dálles a benvida e agradecelles a súa presenza hoxe aquí. Esperamos que a representación sexa do seu agrado e nos podamos volver a ver en futuras ocasións. Por favor, apagad os móviles e a función vai comenzar. Aquí. Outra lavativa. Un xarope hepático. Soporífero e somnífero. Un remedio purgativo. Outra lavativa. Carminativa para que o señor alixeire ventosidades. Ventosidade, ni cobramento. Unha poción preservativa. Cheo de ervas raras que Dios que non hai Dios que o entenda aquí. 10, 20, 35, 55 e 33. 88. Daquela levo gastado 88.000 pesetas. A conta gorda. No que levamos de ano. Me cago en comida para as vacas era unha boa dentellada. Ai, señor Pampín, vai a modo. Non se pode usar de tal maneira a xente, mira. Vamos, que retiren isto. Que non hai ninguén nesta casa, o que? Cantas veces lle teño dito que non me podo deixar só. Demo de... Toniña! Esto non vale un carallo. Tilín, tilín, tilín! Están todos sordos nesta casa ou que? Tilín! Ah, é como quen lle bota ajo aos pitos cando chove. Tilín, Toniña! Estou malino. Estou só. Tilín! Tilín, tilín! Señor, que me deixa morrer desamparado. Xa vai! Rascadela! Oi, oi, não, Rogério! Tem um crosco aqui em cima do olho com as pressas. Ai! Ai, hai unha hora que me deixastes. Ai! E que non as langoretas. Desde que abandonado, estando como estou. Berre, berre! Se cadra vas me negar ahora a satisfacción de berrar o que me veña en gana. Pois fale dunha vez. Pero se non podo, carallo. Se estás a entrometer a cada palabra que digo. E se o señor me berra, eu terei dereito a me queixar. Ai, ai, ai! É que ves empoleirada hoxe, o que? Anda, retírame isto. É que? Foi boa lavativa. Olha, Botei moito pelo. é a mim que me conta. Isso não é cousa minha.
Chamo o señor Pampín e dígolle que me tai o fociño, que para iso cobra. Pois que me dispoña unha boa cunca de caldo que xa vai sendo hora de tomar a miña poción. Si, así. Ben que troulean a súa conta o señor Pampín e don Salustiano. Toparonlle o teto a vaca. Me chuchan nela a pracer. Estaríame saber a min que doenzas ten para tantos remedios. Calarás, alpabarda. Creste moi lista. E quen és ti para criticar as prescripcións médicas? Anda, chama a miña filla Angélica que teño que falar con ela. Ai, pois hai que ver, miña primera no pensamento. Angélica! Tiñamos que falar, miña filla. Lo que mande, papá. Pero agora espero na mija. Toriña, o penico! ¡Depresa, tú! ¡Levóla, señor! ¡Ay, Dios santo, está podre, coño! Temo do señor Pampín, acaba con Dios. Toniña, Mande, señor. ti non sabes do que che quero falar. Como non vou saber, señor? Lévame 6 días abaneando co conto. Se non fala de outra cousa, coño. Daquela, se xa o sabes, por que non vas e te adiantas a falar por min? Que sempre pode ser de máis influencia. De máis. Sí, polo teu carácter. Eu penso que che ten respeito. Que? Seu pai? Ha! É que me dá medo sacarle a conversa, Toniña. E ti... Dime unha cousa. Desaprobas os meus sentimentos. Cada can lame o seu carallo, señora. Fago mal, logo, deixándome levar polas emocións. Ah, eu non dixen tal. A ti non che parece providencial que nos coñecésemos tal e como foi? É o garbo co que se me puso diante. Que boa planta ten, Non podía ser de outra calidade, señora. E que facilidade de falar. Ha! Tena toda. E logo pode haber cousas máis namoradeiras que as que me di. Como vai a ver? Ti imaginas algo peor que esta cadea na que me teñen, sen poder corresponder aos ímpetus desta mutua paixón que San Antoniño nos ofrece? Imagino, imagino. Como te imaginas? Porque, miña señora, algo se escoita de que a queren meter no convento. O que? Pois, iso se rumorea. Meu Deus! Sería a miña morte! Iso nunca vai acontecer. Meu paiciño sería incapaz de me privar da miña liberdade. Seu paiciño non. Era a lurpia da súa muller. Maldita! Tranquila. Dei ver un anaco de cristal e botarei unas comidas. Non sexas tola, muller. Non sei como superar isto se non penso nese amor que di que me ten e que tantas forzas me dá. Ti, Toniña, acredita nese amor tan grande que di que me ten. Hai que moito conto nas cousas do amor. É moito mangante. Ti que esbardallas, Toniña. Como vas a todas as cousas que me di? Deus mediante, logo vai sair de Deus. Na carta de onte, dille que ten decidido pedir a súa mano. É unha cousa lle digo. Olle a forzas e fale co seu pai. Ten que se achar as patacas ca terra dura. O primeiro que ten que facer é sair desta cárcere de sentimentos. Cárcere! Non será para tanto, muller. É porque se o seu pai xa non tiña bastante con aceptar o pretendente que non lle gusta, que agora ten outro definitivo. Por moito que a señora nas súas nubes namoradeiras pase por alto. Dame a min para o seu pai, nunca aceptará que ele sexa ela. Bom, meu pai é moi boinho e acabará por entender. Seu pai. Será boinho, será? Non o poño en dúvida. Mas co seu xefe, egoísta, impertinente, se
conservador máis que o Papa de Roma de máis. Será boiño, será. Pero o seu pensamento ten moi longe do da señora. Se a súa cabeza debe de deixar na arca de Noé porque... Agora sí. Miña filla, teño que che dar unha noticia que con certeza che vai agradar. Pediron a túa man. Ah, e atreveus! Ou haberá máis peixe na vida? Hosteleda! Ben se veo que lle enche o ollo a unha moza casadeira como a ti. E continuar así, coa labor de procrear. Niña, señor, xa teño vontade de ter un netiño san e forte. Sí, a mazá traime a corrabiño. Non vai a ser que se debilite a especie. Eu só quero obedecer ao meu pai. Eses son os valores que eu che ensinei. Direiche que xa argallei no asunto e xa estás de noiva. A miña muller, a túa madrastra, tiña mentes de metervos as dúas nun convento, a ti e máis a túa irmá. Levaba tempo maquinando tal cousa. Alercha maquina. Non quería consentir o teu casamento, pero xa o deixei convencida. E logo, que lle preocupaba a señora? Se pode saber. Nada. Os fillos en importancia. Os fíos ou a saia inteira. Ok. Bueno, sí. Miña filla, estás lera, Pois, direiche que todo vai polo acordado. Mañá mesmo fará a presentación o que vai ser o teu mozo. Virá co pai. Bueno. Que bonitinho este. Déreme vos informes beneficiosos tanto para ti como para mí. O señor tamén. É que... comprobando cada certo tempo a saúde do teu amo, Toniña. Moi ben. Non. Estou a ver se o señor ten suares coa fiebre, porque... fiebre ten. Que dis? Teño olleiras. Estou pálido, encarnado. Está como se levara un golpe. Os vos informes ben os podes ter por certos, como é? E logo... ti sabes quen é? Pois, xa que teño o teu consentimento, vouche abrir o meu corazón. Hai 6 días, a sorte quiso que nos encontrásemos de fronte. Estou por dicir que foi ese amor que prendeu en nós tan asiña como nos vimos, a razón pola que veu pedir a miña man. Pois, non che sabía nada. Alégrocheme ben. E dime, miña ruliña, querédevos moito? Estás namorada? Ai, as dúas dámonos moito amor. Como as dúas? Que ven sendo iso que facedes as dúas? Que as dúas, cando ela sai a pasear polo xardín, en vez de lonxe, envíanse mostras de amor. Ben. Moi ben. E polo que sei, ten que ser unha persoa ben axeitada e educada. É claro que ben aceitada, meu pai. De boa estatura. A min chega. De aspecto agradable. Moi agradable. Que fala latín e grego de corrido. A meu tanto non che sabía. E que daqui a 3 días ordenarán doutor. E que ordenarán que? A quen? Doutor? Non me digas que non cho dixo. Que me tiña que decir? Don Selustiano, o médico. É o seu sobrinho por parte da muller. Estamos a falar do mesmo modo que se vai pedir a man. Eu non entendo. Sobrinho de... Non entendo nada. Había máis peixe na rede. Que ven sendo Florencio Carneiro, fillo de don Nicasio Carneiro, recoñecido tratante de gando.
ovellas. Pois foi con don Nicasio que acordei esta mañá, don Sebastiano. Señor Pampilla máis eu teu casamento. E mañá, como dixen antes, se Deus quiser, virá a esta casa o fillo co seu pai facer presentación do que vai ser o teu home. Onde foi? A emoción! Divina xuventude! Non podo ter mellor ollo. Nin eu diría millor. Como vai a de caza, os coellos morren da risa, porque a puntería do cazador... E que entenderás. Eu nada. Entende o señor. E agora, vamos falar devagar, que as presas xa se sabe. Vai me dicir agora, por que profía tanto neste matrimonio? Muller, pois está ben claro. Maliño como estou, levo toda a vida igual. O que preciso nesta casa é que meu xenro sexa médico. Dereito necesario. Receitas e consultas. Comeza a señora a falar con sentido. Sí, señor, dá gusto. Daquela, dígame unha cousa coa man no corazón. Está vostede de verdade maliño? Como te atreves, deslinguada? Como non vai estar maliño? De acordo. Está vostede malísimo. Ben se non imos rifar por iso. Pero sendo asisados, vostede pensa que a súa filla precisa dun home. Logo de que vai precisar? Si, referíame a que se ten que casar. Ademais, vostede non quer un home para a súa filla, quer un médico para el. Home, claro, e logo, desde logo que quero un médico para mí. Faltaría máis. Teño demais. Unha filla ben educada que se pon como unhas paspas co asunto do casamento. Procurando así a saúde e o benestar do seu pai. O único que, por moitos excelentes informes, non esquezo que é unha familia de ovelleiros. Nicasio, Carneiro, Laneiro. Nada máis. A miña familia dedicouse ás vacas durante moitos séculos. Eu non lle teño simpatía por os ovelleiros. Eu ainda conservo a liñaxe materna desa rexa estirpe bovina. Crisanto Olegario, Silva, Becerra. Pois nos ven coas vacas por todas as feiras do país. As mellores fondas, o leite. A vaca é un ser nobre, de esencia fraternarnos. E as ovellas. Que decir das ovellas? Xa sabe. Se alguén se comporta sen pensar e segue os demais por seguir, decimos que é unha oveja. Animais sen esencia alguna. León sen miolos. Nada. Ademais, os ovelleiros da niña teñen moi mala sona. Non fai falta que mencionemos o que se di que fan nos acantilados ou nos penedos. Que fan? Non sabes. Notase que é cousa de homes. Non sei. Pois hai un conto por aí que din que levan as ovellas ao alto do Penedo, onde a altura arrepía. Métenlle as patas de atrás nas botas. Xa sabe. É que teño que ser. Muller, a ovella non cae, porque ten as patas metidas nas botas. E ao ver a altura arrepiante vai se botando para atrás. Oi, ó, Tónica, non sei, eu non entendo. Terías pouca vida amorosa, porque non. Dime unha cousa, Tónica. A vostede, cantos campaneiros lle viñeron repenicar, O que? Tranquila, muller, non teñas vergoña. Non teñas medo, por mí non te preocupes que eu xa repenicar, non. Xa a miña muller me diga. Eu sei que sodes máis recatadas para certas cousas, e moitas máis estas de desenvolvemento masculino do eixo familiar. 24.
Escolta, Toniña, non perdeu vostede o tempo. 24 campaneiros. Eu sou unha muller moi libre. Aproveito-me do paro que pasa por diante. Domino un pequeno conto común. Pero a mí non me domina ninguén. Non, eso é verdade, non o domina ninguén. A mí non me domina usted, nin o campaneiro, nin o carneiro, ninguén. Moi ben, Toniña, así me gusta que non domine o ben. E cando ha de vir ese carneiro lá? Non, pois non lle sei, a verdade, non sei, cando virá máis tarde. Moi ben. Sí. Pois daquela voulle dicir unha cousa. Eu de vostede non a deixaba casar con tal Florencios. E logo, por qué? Porque ela non lle vai querer. Que a miña filla non vai querer? A súa filla non vai querer ver nin en pintura ao señor Carneiro nin ao seu fillo. E cantos carneiros anden polo mundo. Pero que ti que... E logo... Pero quero eu e a volta. Ademais, ese Florentiño Carneiro é chupo chope. O rapaz é vinculeiro. E ademais o pai, o señor Nicasio Carneiro, é viúvo. Estará todo en favor do fillo. Non, se o choio está ben pensado. O mal é que se trabucou de casamento. Ela anda noutros ventos. Dame na espiña, pero a súa filla non caberá, señora Carneiro. Iso está por ver. Chegue con que o mate. Non o creo. É porque non o crees. Porque a xente vai pensar que toleou, que non sabe o que fai. A xente que diga misa, pero a miña filla vai cumprir a palabra na que está comprometida a miña honra. Iso ten o máis negro que a muxir jalí. Obrigareina, ou casa ou vai para o convento. No convento has estragar máis a vida, digo eu. E logo? Demasiadas dudas. Pois, E nada, home, ela non se fará esa vida. E vostede non vai ser quen de fazer iso. eu, Vostede non mete a súa filla nun convento ningún. que non a me. Que non a mete. Que non. Que non. Que non. Que non. Que non. Que non. Que no fondo ten que non. Pois non o terei. A ver. Está a brincar. Digo eu que lle entra o cariño de pai. Pois non me entrará. O catro mimiños me podes duas palabrillas bonitas, xa está. Nada, xa pode chover. Non ablandarei nin morijas. Que ten no fondo? Pois non o terei, serei bravo como se Acoude, señor, lembre que estaba ali. Está visto que cando hago misturallos con mojados, o deber do servicio trae as cousas arriba. Toca a jaita cachafeiro. Xa hai que ter para lle parar así o teu amo. Demo de, pero aquí que te vou esmajar con unha miñoca envenenada. É a miña obriga impedir a deshonra dos meus simples. Son da desigual. Vou te meter a cartilla. Non consentirei esa boda. Mal piollo. Demo, me cacho na... Non quero ver a Angélica casada con ese carneiro. Acaba conmigo esta condenada, mi cabrón, hay que parir. Xa por aí o loco. Miña Ruliña. Ven aquí, miña Rula, ven. Anda, miña bella. Meu parruliño. Anda, miña bella, que me faz falta. El ojo que ten meu parruliño para que lle faça falta. A súa parruliña. Me queire ter, parruliña. Pois non sei, parruliño meu. Que me teñen rabechado. Non te digas tal cousa, que foi? Desa descalada, Toniña, que cada día sácame máis do meu sitio. Non tal por ites, que che fai dano. Xa estou aquí contigo, ben churrusquiño. Non leva máis dunha hora que non vai ser mal que mal meter. A modo, a coa. Que tivo tremendo. Debe decir que non estou mariño. Que desvergoña. Por ela, eu que teño todo este pel derramado. Non
Non me adoezas, corazón, que che fai daño. Ese mal bicho, vai acabar comigo que iso dijo eu. A modo, casi que seres un aseserado. Levo moitas veces repetindo-che que había que botar desta casa. Pero, como me dis tal cousa? Hai que botar Unha desta casa. criada boa. Todas teñen as súas chacas. E a Toniña pon cuidado nas cousas. Limpa como poucas. É dilixente. É por riba de todo. É de lei. Porque por moitos vos informes que che dean, quizás sabes o que costa darlle un visto bo a xente nova. Nunca sois o que en vos meter no foso. Toniña! Mande, señor. Por que tes que enrabechar ao meu home? Eu, señor. A voce que non me dou conta. Servidora só vive para lecer do señor. Ele deu entismar en que tiña que casar a súa filla co fillo do señor Carrero. Eu atrevínme a dicirlle que o partido non estaba mal, pero que ya era mellor feira metela nun convento. Eu, querido, non te vexo a iso desatino ningún. Falouche ben, non é para tanto. É mentira! Propio unha víbora como esa. Sí, miña flor, sí, ten razón. E agora vas a facer caso á túa querida muller e vas descansar un pouco. E ti, Toniña, pobre de ti, como non deixes en paz o meu home, pasa a rúa en nada. Anda, achegues ese cobertor e esa almofada. E ti, meu ben, estás como se te deira unha mala fama. Metes orelliñas ben dentro do forro. E por aí entranse moitos catarros. É como me curou os teus bimbos, Paroliña. Así, da padriño. Toniña, ponte a almofada que descanse un pouco. Sí, señora. Isto para que non o calle así. Cabo de cambón, me queres matar! Pero que pasou agora? Arredemo! Que foi? E non sabes con que tratas. Ese apelo demo. Hai que tomar unha lavativa. Por Paroliña. Non é para tanto. Tío, que te pensas? Somos niños de pensar. Ah, que sí? Si é o único conforto nesta reprasa que me tocou, Paroliña. Mi Teu carrapuchiña. carrapuchiño. Miña carrapuchiña. Teño que che pagar tanto amor que me das. Xa te dixo que é a miña vontade. Ya está. Ai, miña soia, non me digas eso. Cada vez que me falas de testamento, pois má pel de jaliña. Arrepío, miña prenda. Afago. Mandanche que avisaras o notario. Pero comigo, señor Bonafé, que está a andar fora. Pois que pase, meu ben, que pase. Ai, aún estas cousas é que lle paran o corazón. Toniña, Mande, faga pasar o señor Bonafé. enseguida, señora. Meu señor Bonafé, chéguese, tome asento, por favor. Toma asento. Xa me ten falado miña muller que é vostede un home de lei. Pois ben, direille que quero facer testamento. Ai, e non poderíamos falar de outras cousas? A súa primorosa muller sabe puso un antecedente violento, tanto das súas intencións venturosas e dos propósitos que ten ordenado. Pois dispoña, dispoña. Pois falareille desde a miña ampla e verificable experiencia. E reputación ben solida
en todo o país, de lado a lado. O meu consello profundamente meditado e estudado coa mellor das desesables bonanzas futuras para o seu descanso a beira do noso Señor sería que lle deixe toda a súa fortuna de terras e casas a súa benfeitora e amada esposa aquí presente. Meu señor Bonafé, iso como pode ser? As miñas fillas. Señor Don Grisado, a súa merífica e harmoniosa esposa supón desde o sempiterno e inflexible amor que lle profesa no seu modesto báculo na etapa de senectude que sin dúbida será longa e proveitosa. Ai, non sei eu, co mariño que estou. E co que iso significa de sacrificio da súa delicadeza. Gracia, finura, filigrana, de exquisitez sin mácula. Exposta a dedicación íntegra dos cuidados pasionais da saúde do Señor. Sin ela, a existencia é vacua. Ah, se a existencia é vaca, é boa existencia. No! Vacua, insustancial, insignificante. Dona Faustina é a única salvagarda na travesía nos mares redondos. No seu caso, en todos os sentidos. Dos derradeiros de cursos vitais que con énfase velará e defenderá a benevolencia e o intelecto fronte a áspera malignidade ou a inopia moral, afastando a concupiscencia. Que di que fai cucú? Concupiscencia, o propósito, a pretensión de posuir bens terrenais e ter desexos e apetitos deshonestos. E todo isto, meu excelso e considerado señor, en canto as súas fillas están casadas noutras vidas, onde os maridos encherán as panzas co seu legado patrimonial. Satisfeito, completo a miña intervención mediadora entre todos corazóns de amalgama de ben-querencia, de retiros de amor o un polo outro, sabedor que desde a súa atalaya de sapiencia, onde domina todos os horizontes, comprenderá tan transparente e nítida posición da realidade. Non lle sei. Entre tanta palabra non teño clara. O señor Bonafé díxolle que vostede muxito de vida as vacas e agora outros queren levarlle o leite. Tomiña! Non tens nada que facer na cociña? Sí, señora. O veña! Non o teño moi claro, señor Bonafé. Debei consultar con meu abogado a ver que dispón. Deus o fala mellor. Pero como se lle ocorre pensar tal cousa? Se sente máis miseriqueira, eu chamais a min. A todo lle poñen estorbos e chaves. Todo o que boamente lle expusen foi coa miña claravidencia de vista, o medio vista, mente e corazón, onde non aliscará pegada alguna que enturbi o sosego que merece. Já me tiñan falado que era vostede un home moi espiritual. Ten razón no do sosego, tanto no terrenal como no do alén. Non desacoues por eso, Santiño. Se me chegas a faltar, miña luz na noite, son capaz de irme contigo. Linda flor da parrameira.
bombiño, que si tuvera a desgraza de que te vayas, a miña vida sin ti xa non tería valor ningún. Miña churrosquiña. O meu maior pesar sempre foi non che ter dado un fillo. Ainda que o don Sebastiano médico está a ver se ao final che podo dar. Nese forno hai tempo que non hai leña e as arañas van festa. Lauriña, tenéis tantas por aquí? Ainda que penso que a leña a vai procurar fora. Hai tantas por aquí? Non sei, pensando. Ao final va ser o único que me coide, miña parbliña. Farei testamento da maneira que di o Señor. Antes, quero ir adiantando 50.000 pesetas que teño agochado no meu despacho. E aínda 2 letras de cambio asinadas hai tempo. Non, non, nada quero, meu ruliño. E canto dis que tes agochado? 50.000 pesetas, miña prenda. Non, meu amor, non. Me fales de cartos, por favor. De canto dis que son as letras? Unha de 15.000 pesetas e outra de 20.000. É igual, dá o mesmo. Todo o ouro do mundo xunto vales o que ti vales, miña solla. E agora non sería mellor que seguíramos a falar deste asunto no despacho? Por aquí pasan moitas moscas Sí, miña prenda. Eu non teño nada claro, non sei eu. Nada, meu señor, nada. A súa lonseva e augusta magnificencia fará que comprenda. Están con un notario. Falaban de testamento. A tua madrastra non sai do rabo de teu pai. Ondalle traballando e danza. Moi lendia. Podemos a que andarán a argallar eses donos. Que argallo o que queras. Que dispoñan dos bens desta casa como lles pete. Con tal de que non dispoñen do meu corazón, o resto tanto che que ten. Non me deixes, Toniña. Non me deixes de tua man. Deixa que eu. A ti, miña pequena. Ninguna vaca deixa a súa cuchilla. Antes tiñan que me enforcar. Ti confía en mí. Que malo será que non saiamos desta. Tens que lle levar o recado a Robustina. Ten que saber canto antes do casamento que está argallando meu pai. Agora xa se fixo parda. Pero non desacougues que mañá vou a golpe de cabeza. Toniña! Agora chaman por mí. Non penes. Vai dormir. Boa noite. Vai! Carai! Como madrugou! Eu por ir pescar o río sempre vergo cando ainda a lúa non lle deu os bons días á alborada. E ben acompañadas. Ando en labores de formar a miña sobrinha na nobre arte da pesca do río. As súas mañas, que non son poucas, e máis nos segredos que en grande medida o río agocha. Colleume de sorpresa. Non a agardaba tan rápido. E mesmo tiña que ir hoxe falar con vostede dos plans do señor no tocante ao casamento da Angélica. O que, se ainda non falei con el, Non ben sei. E polo de agora será mellor que o deixe. Ainda lle estamos moi frescos do caldeiro de auga que nos botou o señor. Na intención de outros que tamén queren vir pescar. outros. Sí, parece que está
está en marcha a presentación do pescador con cara. Ainda que non destas. Pois eu veño determinada a falar con el. Ai, non, deixe. E coñecer a si mesmo os sentimentos da miña Angélica. E máis que pensa logo ela dese casorio que lle quere argallar o pai. Espere uns días. E vexamos que aconteceres nos trae a visita do pretendente. Que ven co pai. E a ver como acaba o conto. Rápido, vai, así que levamos señor Valls. Non me vou. Temos que enfrontar a situación. Está ben. Xa sei. Pero tendes que me dar os aparellos de pesca. Rápido. O profesor de alta clásica da señora o outro día sei que andaba polo monte. Saltando nunha poza d'auga, fixo unha destas figuras acrobáticas no aire. Destas que escarranchan as pernas e todo. E ao caer co pé de punta, escarallou usted unha pedra. Rápido. O meu médico dime que pasé todas as mañáns media dúcia de pasos por un lado e outra media por outro lado. Pero non me di que sentido. Se ao longo, se mesmo en diagonal podería valer. E ben esta xente. Non, señor. Fala baixo, condenada. Non sabe que os doentes se lle fala baixiño. Eu que quería... Que fales baixo, demo deles. Que dices? Fala alto, candonga. Meu señor, lembra o profesor de alta clásica da señora? Lembro. Pois esta é a súa sustituta, xa que ela anda recuperando a saúde despois dunha mala caída. Esta é a señora... Cartelle, Agustina Cartelle para servir. Esta é a miña sobrinha que ven iniciarse nesta novidosa arte danzante. Que moderno. Moi ben. Estou moi malito. Niño? Vale, tamén. O señor lle sobran os miúdos. Pois ben que yo sinto, discúlpeme. Direlle logo que comenzamos con bo pé, posto que os dous amamos o mesmo. O silencio. Como boa pesca paseante de río, identifícome cos peixes e ese nerviosismo que sinten cada vez que sinten ou que escoitan un ruido que provén do exterior do seu medio acuático. Esas portas. É unha nova técnica moderna baseada en Demóstenes. Sacrificamos a comodidade e comprobamos que, ao practicarmos coas botas postas, a lixeireza de saltos e de acrobacias unha vez sinuelas é dun dominio moitísimo maior. Non sabe o que me alegro de velo a pé con tan boa cara e tan boa aspecto, como me dixeran que dixo tal cosa. O señor continúa malísimo. Pero polo seu aspecto... Que parvada de aspecto, nin de gaita con ronque. O señor ten moi mala cara. Non é impertinente a dicir que anda millón. Calquer día saímos cos pés por diante. Esta muller falas ben. Moi ben. Come, bebe e dorme, como todos os que estamos aquí. Pero está moi maliño. Esta muller tiñe verdades como puños. Calquer día aparece nos mortiños. Pois, ben que yo sinto logo. Si algún día se sinte con folgos, quizás podería acompañarnos nun longo paseo polo río. Penso que se sentirá de subvencer. E iso como é? Pois do río diríalle dúcias de cousas, pero para resumir direille que donde o ser humano ten a súa casa natural, ali podemos atopar alimentos, auga, vegetación, ervas que curan, paz, sosego de espírito, silencio. O río teno todo, e así foi desde o inicio dos tempos. En canto ao mar que ten, nada, rochas e auga, que ainda por riba non se pode nin beber. Por non falar do ruído que fan as ondas o bater contra as rochas. Nada. Para amargar. Ai, cale. O señor no río con tanta auga pode apañar unha pulmonía que non o ten que traer de puntiño. Jesús, María José. Que foi, miña preta? Que pasou? É que
Isto parece cousa de meigas. É que... Antes soñei que estaba nun perigo moi grande. É unha dama justidiña. Esta señora sacoume do apuro. Agora que a teño diante. Tantos misterios nas da nosa cabeza. Que grande ledicia para mí estar nos pensamentos da señora, tanto nos soños como nos desvelos, ainda que onde esta humilde servidora sería de felicidade, sería salvando a de verdade. Alguén está abrindo, vou abrir. Señor! Desdígome de todo o que dixo. Tiña vostede toda a razón. Está ben, o señor Carneiro non son. Cacho Serra se vai botar. Non lle hai o máis virtuoso e inteligente e todo. Que digo en toda a parte. No país inteiro. A súa filla vai escachar de alegría. Señora, non se vaya, tome asento, tome asento. Vou casar a miña filla en 3 días e hoxe pasemos a presentación do que vai ser o seu marido. Non se vaya, non se vaya. Honrame facerme testemunha de tan entrañable escena. Tome asento, tome asento. Señor Carneiro. Non, señor, non Crisóstomo. Será bella que fede. Toma asento. Permítame que, discúlpeme, non me podo descubrir por a temperatura. Meu médico ten o prohibido. A nosa presenza debe parar o doente. Tranquilidade. Nunca a nosa visita deberá molar o señor Crisóstomo. Aquí lle traemos uns agasallos. Toniña! Feitos con cariño, con leite recalada as nosas ovellas. É un boqueixo, sí, señor. Acepto con gran Vimos aquí o meu fillo na selva, señor, de alegría que temos responsabilidade de todos. Abrirnos a porta da súa casa e non honrarnos con esta vida. Sempre estaremos a seu servizo. Agora toca a ti. Vamos, ven. É por pai que teño que empezar, non? Señor! Aquí estou! Porque vim! Disposto a recoñecer e reverenciar a un segundo pai para mí. Pois o primeiro, aquí presente, me procreou. Vostede escolleu e recibe cos brazos abertos. Ai, que pariu! E como para mí son máis importantes as cousas do espírito que as materiais, eu bendigo no que vale esta futura unión. Papá, se lo bebeu, non? Se lo bebeu. Moi ben. Joder, como se non saia. Non saia. Sí, toda a noite. Vale. E agora que? Sudvana, non? Sudvana, non? Home, claro. Señora! Alumean os cegos as razóns polas que Afrodita ou Santa Rita vos ten dado o título de nai. Por que nai? Esa non é a miña muller, non. Esa é a miña filla, a noiva. Se me parecía a mí que estaba moi cachondazo. Pero, a súa muller, onde va? Logo ha de vir, logo ha de vir. Ahora me fago, espero que viña vello. Non, esta noiva en canto vive. Señorita! Do mesmo xeito, a estatua de Memón producía unha harmoniosa melodía cada vez que era tocada polo raio do sol,
Pois así me sinto eu, os resplandores da vosa ferradura, digo, hermosura. E do mesmo xeito que o Virasol, ou heliótropo, sigan arredor do astro rei, así os meus ollos darán voltas engaiolados polos seus sorrisos, que xa serán, a partir de agora, a miña rosa dos ventos. Consínteme, señorita, que deposite neste altar os meus votos de fiel amante, e leal e servidor marido. Esta vai a escola de monxes. Miña señora? Eu non ven, O rapaz sábelle da ti. Vamos a esto de escutar tal cousa. E se fai as curas igual que fala... Dende logo, a cousa é de prodixio. Parabéns, señor Carneiro. Ten vostede un fillo que vale un mundo. Xa está a ver como nos deixou a todos pasmadillos. Non é porque sexa o meu fillo, pero desde logo que o rapaz vale. Non é que sexa vivo como unha charamusca, pero por eso mesmo eu sempre tiven para min que ia ser un home con suizo, que no exercicio da súa profesión é unha virtude que non ten prezo. Con 9 anos ainda non lle sabía nada de letras. Costou ferro fariña que arrancar a ler, pero eu nunca desesperei. Os primeiros anos de escola foron terribles, pero que a miña constancia e tenacidade do rapaz logramos que ao final gañara a licenciatura. Eu dispoño dunha ampla e frondosa amizade co reitor da universidade. Tamén eu cheguei a coñecer. E mesmo desde aquela, ten a sorte de despedir o ano co millor año que lle ofrezo. O que lle decía do meu Florencio. É unha armadanza formidable, non pasa unha. Pero o que máis orgulloso estou de él é que nunca se contaminou destes pretendidos adiantos modernos que non son máis que trangalladas, como esa desviación contra a natura, contra ciertas orientaciones no tocante á unión sagrada das persoas. Aquí ten, señorita, a miña tese doctoral contra os partidarios desa desviación antinatura. E isto a min de que me vale? Para aprender. A señora nada, máis ben nada. Pero non sexa desconsiderada, muller. Que para un momento de apuro calquera unha falta. Bueno, é máis, se seu pai non deixara, esta noite mesmo xa levaba a facer unha autopsia. A disección é un espectáculo moi trouleiro. Que delicadeza! Miraron a dama a ver como lle queitan as tripas ao morto. No tocante a unión sagrada das persoas, aseguro que o rapaz, según mandan esas reglas, non se anda con panxolinas. Ten un temperamento fogoso e barrido. O neno tenche todo o que hai que ter para que esta unión nazan unos netos sans e fortes. Un día, levantei un saco de minas. Moi ben, señor Carneiro. Uniremos así mesmo as estirpes de criadores de gado, que ben diferentes, levarán os nosos reixos e fortes netos a disfrutar, xa sabe, das mellores influencias e vertentes económicas dos negocios. E o demais, cun médico na familia. Certo, indubidable de ver. Pero, meu querido amigo e futuro socio familiar, os respectivos negocios non se poden esquivar. Por seren de diferente condición. Eu proveño de longevas castes de criadores de ovellas, por ambas partes familiares. Por Deus. E continuando con esta prestixio, os nosos vos netos continuarán a robusta especie rama dos
gañego, ademais, polo que é súa liña paterna, pois será a dona do Silva, non é? Sí, home, sí, Eu, ao final, Río Carneiro, non me paro tanto nesos detalles. Teño máis presente sempre as influencias, volvolle a repetir, na eido económico, en suculentos manxares de toda índole. Eu, eso, ademais, médico na familia, como dixo. Ai, estamos no mesmo carreiro, meu señor. Lembraba agora, cando falou do seu fillo como un armadanzas, se a profesora de danza da miña filla e a miña filla, as dúas aquí presentes, terían a ben deleitarnos con progresos nas súas aulas particulares de danza, que sirva ademais de homenaxe ao seu futuro marido e conmemoración deste día único e lembrado na súa vida. Xámolo vos. Non, papaiño, agora... Imposible de todos os hechos, meus señores. Tanto a señorita como eu estamos a medio elaborar unha peza que combina elementos do baile clásico con outros do baile tradicional como a muñeira, de maneira que non consinte en romper a súa unidade porque non é posible así apreciar a súa o seu gran valor estilístico. Claro, claro. É como non deixar criar un cordeiro ata cadar o máximo proveito. Entendo. Non obstante, teño aquí un poema acabado de compor dun longo paseo polo río. A súa linda filla non o podería ler e así tamén valería dar ensayo aos seus convidados. Adiante, miña filla. Que fervor compositivo. Nas follas de bidueiro, sobre este leito transparente, deposito as lágrimas de amor para que as leve a corrente. Cara onde ti, meu doce primor, descansas o teu corazón ventureiro. Miña flor nova e fluvial, o meu remanso angelical. Se ve a profundidade dos versos. É a destinataria angelical. Ela chamándose Angélica, tomouno como unha referencia persoal. É que a referencia é persoal, Como persoal? É persoal porque o río toma forma humana no poema e con certeza un día veu a súa filla perto das súas lindes acuáticas herbáceas. Fermosa referencia, entón. Pois eu, a súa beleza diante, son capaz de improvisar os versos para deleite da señorita. Florencio, deixa para outro momento, por favor. Señorita, a súa saia é longa como unha alfombra. Os seus labios están feitos duns sorrisos bonitísimos. Quero bailar contigo na sombra. Evitar as unhas dos teus pés sedosos. Ten votados poetas asegurados, seguro! Ora, eu xa lles dixen que era como un libro aberto. O carallo que se abre por calquer páxina. Ben. Cando eu era cativo, meu tío tiña un barco aí abaixo, cerca do río Samos. Bueno, pescaba unhas fanecas, meu. Moitas fanecas temos comido, meu, que nos deixaba na casa daquela. Fanecas, ala vaiche boa, en que mansan do pandeiro. Este, o único que sabe de ríos, é que no Brasil está o Río de Xaneiro. Ti vais e vamos a cortiña que terás. O río, o mar, as ondas, corsarios, tesouros, illas misteriosas dos últimos lugares. Interesante conversa, interesante de ver que o é. Señor Carneiro, permítame unha pregunta, agora que reparo. Por que é que o seu fillo ten un peiteado tan fora do normal? É que sei que chegou na moda de Inglaterra dun grupo de música moderna e leva eses peiteados, estilo
de Pucho Bueno. Polo de Pucho, claro. Sí, algo teño oído de casa. E anda con el tamén un de Noia, non é? Ah, sí, un músico de Noia, ando, sí, é verdade. Escoite. Por aí ven a miña muller. Miña rula. Cumprimenta aí ao fillo do señor Carneiro. Señora! Non vean os cegos e razóns. Unha está Afrodita, ou Santa Rita, anda nun barco de Taramusas cargado de minueiros. Para que digas? Eu que sei. Non é así da manjañeira, foisemos santa ou Deus. Pois espera a miña hora que vai. Vina campaña. Miña preta, levamos unha boa vija a túa espera. Tuve que sair un momento. Señor, a de prodicios que se perdeu. Unha estatua chamada Bebé, unha flor chamada Liotro, a disección do corpo. Miña filla, dalle man ao fillo do señor Carneiro e promételle fidelidade ao que vai ser o teu futuro marido. Non, papaiño. Como non? Repara no que estás a facer. Estás a pôr o carro diante dos boxes. Non te das conta que necesitamos un tempiño para nos coñecer? E se cadra despois, nacería en nós un algo que con certeza lle poría sentido a casamento. Ese algo, se yo teño, e verá, se me aprecio unha cousa, unha emoción, así que eu penso que non debemos demorar a cousa. Pois debe será moi rápido, pero non yo son tanto. Anda, papá, o matrimonio non quer presa, é unha cousa moi seria. Non se pode ir a él como se fose a matadoiro. Ademais, se o señor é un home de lei, non debería dar por bo que a muller que vai a ser a súa esposa case a forza. Iso non, señorita. Precisamente, por ser un home de lei, darei por bo casarme con vostede solamente con que sea un pai e mam. E bueno, ainda había que recuperar unha tradición que había antes, moi chula. Que era de raptar a noiva na casa do pai e da mala. Beba, a raptar mulleres. Se oye rato unha bella son pai, que? Como se atreve? As tradicións de locos costumes son as tradicións. Pero raptar unha bella é un asunto extremadamente grave. E lle faría de outro mundo. Que sería de mí se me raptaran a miña mimosa? Vale. Disculpe a miña brincadeira de mal gusto. Manda chocallos a mí. Co seu permiso. Fíxose nos demasiado tarde e va sendo hora de los ir. Con grande pesar. Ainda nos quedan labores na granja. Entendo. A graxa, sí. Pero mire, antes de se iren, e aproveitando a presenza do novo e brillante médico daqui a pouco, estaría ben que me dixesen como estou de saúde. Eso para mí é unha satisfacción, Oye, este home deste pulso non che anda nada católico, E este tampouco, Casa filla de Xeira se quere conocer os netos, A verdade, bueno, eu non sei o que diría meu tío Salustiano, pero vostede o que ten é un desarranxo no paréntimo esplénico. Entende? Pois non lle entendo. É precisamente que por iso necesito un médico na familia. Sen máis. Meu querido amigo e futuro familiar. Precisamos camernos ben. Agora marcho, pero mañán volverei a deixarme atadas as amarras deste fructuoso casal. ¡Ale, allá estés! ¡Ale! ¡O menos casi no! ¡Ale!
tamén me marcho. Bueno, levo a miña sobrinha. Ainda teño a medio compor esa peza na que a súa filla sacará todo eso que leva dentro. Alégrome moito e non coñecí. E voltarei decidida. Decidida a que? A presentarlle a peza xa terminada. Niña, acompaña a señora á porta. E ti e máis eu, a Angélica, vamos falar sin conselas. Neste jaliñeiro hai máis jalo que un, non hai? Ai, jaliñas. Que rosmas, Toniña! E se o soubera, non teria de que me avergoñar. Os amores verdadeiros queren luta de dignidade. Eu aquí mando tanto como unha melocoxa. A coua. Por isto non desacoues. A túa filla non quer casar con ese señor. Dalle o gusto. Xa saberei eu coordenar para ela. Pero penso que a deberías meter nun convento de inmediato. Ben sei que camiño levan esas ameazas. Pero teña cuidado, señora. Igual lle salen as contas furadas. Pois non me extrañaría nada. Os tempos que corren, as fillas xa non saben o que é ter respeito aos pais, nin tampouco os seus deberes. Os deberes dunha filla teñen un límite. Ademais, eu non lle sei de ningunha lei que nos obriga as fillas a nos guindar dunha ponte abaixo porque non le digan nosos pais. No, si se ve as claras que ti casar queres casar, pero tamén queres un marido a teu gusto. Chámalle parva a rapaza. Cada quen casa con propósito. O meu é o de ter ao meu lado unha persoa que amar con todas as forzas do meu corazón. E iso defenderei no sempre. Hai quen casa para fusir da tiranía paterna. E hai quen casa por un negocio comercial redondo. Moito latrica na jarta. Tú, Zara, eres un cacho. Pero xa saberei eu como facerte a cociñar. Voume. Se continuo aquí máis tempo, igual acabo por dicir unha barbaridade. Escoítame ben, mociña. Ou casas co fillo do señor Carneiro en 4 días, ou as Ursulinas. E ti tranquila, miña prenda, non desacougues tanto. Dame moita pena ter que deixarte, pero teño que sair un momento. Vai. Escoita unha cousa. Se vas pola casa do señor notario, di que de adiante o asunto. Eso mesmo. Dei calor, meu pequecho. Adeus, miña Luliña. Despídese por mí. Esquecía de dicirche que nos pode dar algo de luz neste contratempo coa tua filla Angélica. E nos pode contar todo o que ela nos ajocha. E que dice a persoa, miña prenda? Dime que estou en ascuas, Luísa. Luísa. A miña Luisiña. A mesma. Ela é máis Angélica. Están moi unidas desde sempre. E Angélica contalle todo, porque ao ser Luísa, a máis bella, Angélica tenlle moito respeito e deixase guiar por ela. Ademais, Siña ten o don ou non de ter a lingua, digamos, flexible. Xa me entendes? Toniña! Estou aquí, señor. Estás en todas partes, como noso señor. Dígalle a miña filla Luísa que o seu pai quer falar con ele. Con ela. As ales. O meu negocio. Espero que non se escaralle. E se non, as dúas ao convento. Ai, non, isto non, que quero ter un netiño con ela. Vamos, Luisiña, ven. Xa llevo que argo a cabalo, si, ven. Que queres, papá? Luísa, Luisiña, achégate aquí, achégate. Ven aquí. E agora a miña primoxénita vai por os seus olliños nos do seu pai. Que, papá? Iso é
E que é iso? Non tes nada que me contar? Ah, era iso. Tío, que estás aburrido, queres que che conte un conto? Que che parece de Caperuchiña ou Lobo Feroz? Non, non é iso que quero. Entón, que é o que queres? Ben sabe a miña, tú non tiña o que é o que quero. De verdade que non o sei, papá. Estás mal a desobedecer? Eu? A desobedecer que? E logo, non tiñas a encomenda de que en canto souberas algo novo, xa lle estabas a contar ao teu paquiño? Sí, papá. E telo feito? Teño, papá. E da tua irmá tamén? De miña... Conta que sei que tes que algo que come contar. O que lle queres facer a serie? Que insusto, que insusto. Anda, conta. Contalle a teu pai todo. Ai, Toniña. E ten agora. Ai, Toniña. Ai, demo de novo. Que hai? Esta noite non conseguín pegar ollo. Terei que tomar unha lavativa para me reposar. Estou como que non está. Pois é o beso que está. Déixese de lavativas e mañá. Ademais, xa non lle temos. Estou como se ainda non despertase nun mal soño. Oia, isto do casamento vai escarallar, pero de verdade. Isto non é nada bo para a miña flaca saúde, Toniña. Basta! Abonda! Agora vai sentar aí ben quietiño e vai me escoitar sin decir ningún. E iso sabe como que quero dicir. Nemo. Voulle dicir dunha vez. A súa filla... A súa filla... Eixa, Toniña. Seino todo. A súa filla Anxel... Que sabe o que? Seino todo. A miña filla Angélica. É a Robustina esa. É porque non quería casar cun home. Luisiña contoumo todo. Jesús bendito mil veces. Demo de... Pois, era o que lle quería dicir eu agora. Pois dito está. O mundo toleou, Toniña. Toleou de vez. Tolearía. Pero aínda non se acabou. Xa postos, imos acabar de queimar ben a palla. Sabemos todos que está moi maliño, que está a morrer. Pero mentras non morre ten que abrir eses oquiños, que parece que só os abre para mirar as vacas. Eu non sei o que me queres dicir. Pois escoíteme ben. Resolvín enmendar esta injusticia. Como primeira cousa, dei recado para que se presenten aquí o señor Pampín e don Salustiano. Teremos unhas palabras con eles. E despois xa faremos que outros vermes saian dos seus buratos. Petan a porta, deben estar aí. Vou.
Ben. Ben. Moi ben. Outro do mundo das ovellas. Estou mal, don Sebastiano. Moi mal, como pode ver. Iso sí, sigo a pé da letra todos os remedios que os dous me dan. Como o catecismo, O señor está progresando, aínda que aprecio que a recuperación indo polo bo camiño é un camiño longo, moi longo. Non pode ser. Non pode ser. Permítame primeiramente decirle, Está meu moi señor... mal. Está malito. Está moi mal. Permítame primeiramente decirle, meu señor, que onte mismo enganché a Toniña na allá. Que é iso de desobedecer ao seu médico e mandar a criada que derrame unha lavativa? Unha lavativa que eu tiña receitado. É iso o caso que nos fai? Eu non lle sei nada, do conto. Quere dar co culo ferrado? Diga, como se atreve? Como é iso de antepor ao seu médico? Unha lavativa que eu mesmo preparei con estas manciñas. O seu traballo me levou. Eu xurlle que non sei nada. Formulada con todos os requisitos que demanda esta arte. Mande logo. Manipulada con cariño e solvencia para de producir un efecto maravilloso nos adentros. E vai vostede e ala, nin cardos nin leitarugas. Foi ela! Desde logo, o seu proceder é de pouco suizoso. Vostede é un terrorista da medicina. E cometeu un crime de lesa facultade. Venga, o que lle fai falta. Que erran vostedes! Que non fun eu! Que foi ela sin o meu consentimento! Sí, fun eu. Pero a salida, despida. Un eu. Porque unha xa está farta de que viva meneada por médicos e boticarios. Pero centellas, se o señor nada sou. Como é isto? Ai, señor, unha criada, por Dios. Non sabes o que dis. Sí que o sei. Voulle dicir máis. Non coñezo home en toda a parroquia que teña a súa saúde. A mellor prova é que con cantas potingadas e caralladas inventadas que lle fan tomar, ainda non está un pau como unha bichoca. Como é isto? Isto non pode ser. Que aquí non antiña Deus te deu, Non te das conta de que se ainda estou vivo. É grazas aos remedios que me mandan tomar os dous. Tantas veces me ten dito don Sebastiano que se os deixo de tomar vou criar ervas en 4 días. E menos tamén, como as continue a tomar. Isto non temos por calcular. E o que pasa é que tes os médicos atravesados de sempre. O que pasa é que penso que os médicos están para curar doentes, non para enfermarse. Tan tanto vostede de doente como eu de caribeña tropical. Ademais, mellor iría con un curandeiro. Os taberneiros non van pola lei. Os curandeiros non van pola lei. Os curandeiros van máis por a lei se a súa intención é a de curar. Non a desaproveitar dun pobre vello que pensa que vai morrer mañá mesmo. Ou sacarlle todos os cartos. Isto non hai por calcular. Non. É moi fácil despotricar contra a medicina cando se ten unha boa saúde como a súa. Sí. Entón diga agora mesmo. Que demos temos, señor? Como se chama a súa doente? Quita o cartel fora. Vaya, pois o señor ten un conxunto de doenzas que todas xuntas condúcenos a un cuadro médico gravísimo. Gravísimo! Tome o pulso que este cae. Está mareado. É un compendio de doenzas que se non se toman as medidas oportunas e os remedios eficaces, viríamos encaminhados a chamar ao cura. Sen todo o tratamento que eu lle receito, o camiño estaría despexado para o derrumbamento da súa saúde e do seu corpo. Caería sin remedio na bradipexia. Santo Deus, meu don Sebastiano. Na bradipexia, na dispexia. Señor Papiño. E da dispexia na furuncosía. Don Sebastiano. Na furocosía, na hidropexia. Señor Papiño. E da hidropexia na escatalopexia. Don Sebastiano. Na escatolopexia, na apexia.
melancía, a criar bacalhau, a pataqueira. É todo pola túa cabeza descarriada. Dixo criar bacalhau, Toniña. Que morro. A culpa é túa, condenada. Queresme matar? Claro, é logo non. Desde este momento remata a nosa relación. Eu xullo que non. Non quero tratos con vostede. Desprezou a miña lavativa. Que ese bumbum de polla. Se me fixera caso, co tempo estaría curado. Canto máis tempo, mellor, claro. Quedaría limpo sin un mal fel que lle roi os interiores. Pero como vexo que non quere curar, Así que me quero curar, como non? as miñas receitas son sagradas. Eu xullo que non vou. Poneme todas as lavativas que digo, señor. Tarde pior. Ben vexo o caso que lle fai ao seu médico. E o seu boticario. Teño a determinación de deixalo nas mans do destino. E saberá desde agora o que vence dos estragos do seu bandullo, na depravación do seu sangue e no acedume dos miolos. Hola, corte, te escalenteira. Por favor, que diga que non me deixe. E dita a mí que ao pasar en 4 días encontrarase mal. Pois como sempre. Nun estado de dolorosísima agonía, nas portas da morte. Hai que ser duro, xa caerá da burra. E vai caer só que... Señor, acollerás a este servo. Ten o seu lado reservado á súa dereita. Deixe de chomicar como un neno de teta, escoíteme ben. Se quer curar a súa, que digo a súa? As súas múltiples doentas mortais de necesidade. Haga caso ao que lle dicimos a súa filha esta servidora. Irálle moito mellor. Non lle dé a corda a eses dous. Pero non ve que estes lle andan por tabernas, fondas e demais bañucas de boa e mala vida a súa conta. E non lle son os únicos. Como non somos únicos? Quer ver como a súa muller, doña Faustina, non é quen aparenta ser? Como ousas cadela deslinguada? A miña muller é unha santa. Está ben, está ben, está ben. É unha santa. Quer ver logo como a señora está tuliña polo señor? Vica por donde quis. Que vean os teus nenos. Quer ver agora ves? Verás ti, jata, como estás errada. Dime, que teño que facer? Pois como a súa muller está ao chegar, vai deitar aí. E fará como se morrera. Veremos o magarimo de muller casada por amor e o seu desconsolo. Deite. Ben pensado, ben pensado. Verás ti como se sai a cariña choca. A todo isto non lle fará mal a miña saúde, non? De fixir a morte. Que mal lle vai facer, home, veña, deite, rápido. Deite. E faga ben, modísimo. Virgen Santísima desvelado! Ai, que mal fixemos nós! Ai, señora! Ai, que o seu home! O meu home que? Ai, que o seu home morreu! O meu home morreu? Ai, sim, senhora, sim. Ai, que lhe deu patatusa e non pode atender. Ai! Pero que dis, muller? Morreu de certo? Ai, Ou será unha falsa alarma? Ai, non, señora, non. Estes mesmos odiños que ven a señora viron como señora agonizar. E agora hai o tal que por eso
é un responso. E o demais son caralladas. De momento, vámolo deixar no seu cuarto, tal cual como se estuvera a dormir. Polo de agora non vamos dicir nada a ninguén, porque el ten uns documentos que me fan moita falta e unhas letras de cambio que me prometera. Digo eu que é de xustiza, que despois de ter avinagrado tanto tempo a vida, desfruto un chisco á conta dos seus cartos. Non che parece, Toni? É a min que me vai parecer, señora. Bueno, ven, que temos que coller as chaves. Vaya modos! Non topes de raposa! Mala víbora! Era para iso que me querías condenada. Ponte pola miña vista, que vou facer unha desgraza. Milagre! O defuntiño resucitou! Quen lle ia dicir ao señor? Hai burros que dan cornadas. Escoite, que penso que levei a súa filla. Volte a poñerse na mesma postura de difunto e sigamos a ver os quereres que ten na casa. Veña, veña. Venga, venga. Haga outra vez o amor. Eu xa me sinto morrer, Toniña. Veña. Faga ben o disimulo, ¡Ay, qué mal! ¡Ya gustó! ¡Au! ¡Ay, señor! ¡Oxalá ni le tomara que dar esta noticia, señor! ¡Unha desgraza! ¡Qué desgraza! ¡Unha desgraza moi grande! ¡Que o seu pai! Que pasou? ¡Ai! Que morreu meu pai! ¡Ai! Que morreu meu pai! Que lle deu un patatucho e non pode cantar? ¡Ai, que desgraza tan grande! Agora! ¡Ai, o ten que parece un sí! Papá! Ai, papá, un coitado no corazón! Meu queridinho! E morreu sin me poder reconciliar con él! Que vai ser agora de mí? O que máis eu quería deixou? Despois desto, eu xa non quero ser máis deste mundo. Meu paizinho, meu queridinho, estou obrigada a chorarte por toda a miña vida, papá. É que me perdoe. Perdóame, papá, perdóame. Miña nena. Tranquila, miña nena. Non teñas medo. Miña nena. Feita e bonita como unha rosa. Que alegría teño que estés con nós, papai. Pensei que nos deixabas. Por un momento, o mundo deixou de ter sentido. Tamén mo deixará de ter, xa, para min. Se cometes o erro de me casar en contra da miña vontade. Eu amo a outra persoa. Isto fai chorar hasta as pedras. Eu xa estou como unha madalena. Eu tamén amaba a tua nai. O netiño que esperar vai ter que ser na próxima vez. Da outra, que sei eu, é tan rariña a pobre. O Señor envíame esta prova que terei que afrontar. Non casarás con Florencio Carneiro.
non era para ti. Ademais, non te imagino eu na casa dos carneiros, tecendo aí calcetíns de lã, cheirando a veña que fede. Canto a túa amiga esa robustina, a ninfas dos ríos, que se prepare. Vai ter que estudar para médico. Alguén terá que velar da miña fraca saúde. Toniña, prepárese. Temos moita tarefa por diante. Nesta casa hai que facer limpeiro. Moito limpeiro. Sí, señor, é a mellor orden que me dou en toda a súa vida. ¿Qué pasa, Lucas? No sabemos.